Virtudes, a hora que vaiades, o día que vaiades, sempre habedes a topar xente estudiando nas bibliotecas. Son moitos os que pensan que unha praza fixa no sector público é o mellor traballo. Pois, comentallo a Jéssica, porque mellor preparan unhas oposicións e mira, sei se lle dá moito, non sei se lle dá moito para toda a vida. Non hai que desbotar esa idea. Pois esa paga que entra puntualmente, os trienios, 22 días de vacacións, por todo iso dice que somos un país de funcionarios, o que non é certo de todo, non vos equivocar. España ten un 17% de empregados públicos, segundo a última enquisa de poboación activa, e Suecia, por exemplo, ten case o 30%, vamos, que case nos duplica. Así que non é para tanto o de que España sexamos un país onde a única arela que temos é facernos funcionarios. Iso sí, detrás de cada unha das prazas de funcionarios, xa de profe, garda civil, fiscal ou soldado, hai meses e con frecuencia anos de estudio e de clases particulares. Falamos con Alfonso Villares, que é un dos fundadores dun dos centros onde axudan a xente a aprobar as oposicións, a Academia Nos. Hola, moi boas tardes, Alfonso. Hola, boa tarde. E agora mesmo, que oposicións se están preparando máis? Que prazas están para sair e que xente está xa cos cóbados sobre a mesa? Bueno, pois temos un pouco de todo. Temos do ámbito da educación, que se empezan as preparacións todas encamiñadas a chegar pois ao mes de xuño e de xullo do 2025, que cando se prevé que sexan os exames, pero as preparacións teñen que comezar agora. Entón, agora, en setembro, estamos pois iniciando todas as distintas preparacións das especialidades, e logo temos oposicións pois da Xunta, dos Sergas, que tamén hai pois diferentes especialidades, algunhas delas que xa saíron as convocatorias e, polo tanto, agora están agardando a que sexan os exames, e hai outras onde están ofertadas e todavía pois aínda non saíron as convocatorias e, polo tanto, hai moita xente que empeza a preparar agora, porque ainda está a tempo de inscribirse nelas. Entón hai unha casuística ben variada, pero en todo caso setembro sí que é un mes onde moita xente pois inicia as preparacións, porque é como, bueno, o inicio dunha etapa, unha vez rematado o verán, pois se empeza esa nova etapa de preparación. E falando de medias, canto tempo soe levar sacar unha oposición? Vamos, sendo responsable e estudiando e traballando diariamente, Alfonso, pola túa experiencia. Pois aí hai moitísimas variables, evidentemente, tempo que se pode dedicar, compromiso, pero en todo caso, si podemos, por suposto, a complexidade da propia oposición. Claro, non é o mismo un grupo C que un grupo, pois A, claro, son complexidades distintas, pero en todo caso, mínimo de un curso inteiro, é dicir, 10 meses de preparación, pois é necesario, hai que ser conscientes delo. E logo, a realidade nos dice que en moitos casos é preciso pois unha segunda intentona, unha segunda volta, non? É raro sacar unhas oposicións á primeira, pero sucede ás veces. Bueno, e como é o método? Como se saca unha oposición? Porque aí hai moito de traballo, sí, pero tamén de resistencia psicolóxica. Ti como, que lle recomendas aos teus alumnos? Que sí, que vayan a clase, pero despois canto tempo hai que dedicarlle ou, en fin, non sei, cal é a mellor maneira, a máis rápida, de chegar a unha plaza fixa en calquera dos corpos da administración das administracións, digamos? Bueno, eu primeiro que lle recomendaría sobre todo que recabase moita información sobre que oposición preparar, porque hai xente que a veces non o ten claro e, polo tanto, hai que buscar que tipo de oposición me convén máis, me interesa máis, estou máis motivado para ela, e, polo tanto, ese é un primeiro elemento. Un segundo elemento é buscar un lugar onde prepararse. Entón, pois, cada centro ofrecemos os nosos métodos, as nosas estrategias, e o recomendable é buscar información en distintos sitios para ver cal se adapta mellor ou cal me convence máis de todo o que me ofrece. E, en función deso, tomar unha decisión. Unha vez se toma a decisión, o que hai que empezar é un plan de traballo, que é fundamental. Canto tempo dispoño, como vou a empregar, e logo que no centro onde me preparen, que estrategias me dan para eu poder ir afrontando esa oposición e aos distintos momentos da preparación, porque evidentemente non é o mesmo as estrategias cando un empeza a preparar nos primeiros meses que logo cando está chegando ao remate xa, para piques de ir ao examen, pois o sistema de traballo é completamente distinto. Entón, bueno, pois hai que ser conscientes de todo eso e ir seguindo as pautas e os métodos que se van establecendo por parte dos preparadores, claro. Facedes exames de simulación, por exemplo, eso funciona? Por suposto, eso é absolutamente fundamental, é dicir, que a persoa se vexa en situación de exame real antes de chegar
o que é a proba real é fundamental. Por qué? Porque xa non só os coñecementos como os test, os actualizas, sino que te ves na situación de tensión e iso che sirve de aprendizaxe para despois no futuro afrontala do xeito moito máis eficaz. Entón, nós dependendo do tipo de oposición, porque hai oposicións onde o que se fai é unha defensa oral e polo tanto hai que simular esas defensas orales, hai outras oposicións onde o que hai é tipo test e polo tanto hai que simular a elaboración e os exames tipo test, pero todo eso se fai. E outra cosa moi importante, o acompañamento do alumnado no momento en que se está desenvolvendo os procesos selectivos, é dicir, no momento en que se están desenvolvendo os exames. Eso é fundamental tamén, que se poida acompañar, que o alumno cando teña unha dúbida, cando teña unha inquedanza, que se poida contactar cos preparadores para que, poidan aclarala, ou simplemente a veces é ese acompañamento emocional tan necesario nesos momentos de tensión que se poida levar a cabo. Entón, lóxicamente, desde os distintos centros, no caso de nosa oposicións, coas nosas estrategias para facer o acompañamento o máis eficaz posible, co alumno poida obter os mellores resultados. Como ves, Virtudes, o tema? De cara a Jéssica, ves de cabeciña para preparar así algo? Eu non lle vexo moita cabeciña, pero eu quería preguntar, porque isto mellor das oposicións tamén un pouco cousa de estrategia, non? Porque se te presentas a unha oposición que se presentan 50.000 persoas, pois tes menos oportunidades, non? Pero hai algunha así que nos poides decir, algunha cousa así que non coñeza moita xente, que te poides presentar, que se presenten 4, non? Que teñas como máis posibilidades de aprobar. Algunha así cousa rara, eu que sei. Funcionario de prisións, non sei, unha cousa así. Hai evidentemente oposicións, sobre todo hai máis que nada convocatorias, é dicir, hai que buscar o momento, porque pode haber momentos en que saia unha convocatoria moi interesante dunha especialidade e logo, dentro de 2 ou 3 anos, xa non saen tantas. Entón, hai que buscar sempre o mellor momento, pero en todo caso houve, a Administración Xeral do Estado que oferta moitas plazas, pero claro, aí a cuestión é que ao mellor si se a superas, se sacas a plaza, te tes que desplazar fora de Galicia, e iso é un criterio que moita xente lle bota para atrás. A moita xente botalle para atrás, Alfonso, pero curiosamente no caso de Virtudes casi lle vai mellor. Casi lle vai mellor canto máis lonxe na península ou Canarias incluso, non me importa. Alfonso, para rematar, por canto sae preparar unha oposición? É dicir, a minuta da Academia Nós, desde a que ti nos falas, canto é para preparar unha oposición, digamos, estándar, porque despois verás máis que requiran como máis horas, máis tempo e outro tipo de traballo máis técnico, por decir así, non? Máis especializado. Claro, nos movemos no tramo entre os 100 e 150 euros, dependendo un pouco da especialidade, estamos falando de mensualidades, e calculamos que un mínimo de 10 meses para facer unha preparación completa. Bueno, Virtudes, hai que rañar aí no peto a ver se aparecen eses 100 euros. Bueno, nada, si queres aportar ti. Fundador da Academia Nós, moitísimas gracias por estar connosco e falarnos do oficio do opositor, porque é un traballo para conseguir un traballo, pero ao mesmo tempo é un oficio en sí mesmo. Moitas gracias, Alfonso. Un placer, boa tarde. E nada, nestes minutiños que temos por diante aínda